xa non só para a miña vida, sino un punto de encontro de un montón de xente. Ademais, represento un montón de vivencias que tiven, que teño. Un lugar de nostalgia, pero tamén é un lugar de esperanza, de todos os días pasa algo, o tes a esperanza de que poda pasar algo que che faga realmente a vida máis agradable. Muchísimos tesoros de personas hermosas que conocí aquí y muchas de ellas pues siguen en mi vida. En este momento estás como evocando por partes, con flashes, cariño, amor, amizade, música, activismo, cultura, mucha diversión, felicidad, amor, sexo, drogas, rock and roll, postas de sol, choiva, moitas cousas. Modus. Home, o modus para mí significa pues, a noite, o encontro cos amigos, aquelas noites sin fin. Raro é o día que non has unha anécdota neste lugar. É moi raro, pero non sei. Agora abarca tantas cousas, é tan, un lugar tan tan bonito e tan interesante que non podería escoller unha, pero a velas hailas. Bo, representa moitísimas cousas, non? É un referente cultural, de feito, foi o primeiro pafón que aínda que me tomei a primeira birra e aí empezou todo. Ata día de hoxe, pero sobre todo é un referente cultural, é un referente social na cidade de Compostela, bueno, representa tantísimas cousas, o modus, non sei, mesmo arquitectónicamente, mirade o que representa para esta cidade, representa moitísimas cousas para os compostelans e para hoxendía tamén para a xente de fora. Non? Pois mira, penso que este bar ou este espazo é propiedade da xente de Compostela e por extensión de toda a Galiza. Dame a sensación que a xente, por exemplo, que vive fora, chega o Nadal e veñen peiquí. E é como en parte a súa propiedade, en plan, ven con xente de fora ou cos fillos que teñen ou as parexas, tal, e enseñanlles o modo de viver. E eu creo que é algo que enseñan como se fora a súa casa. Así. Unha forma de expresarnos, sobre todo, e de construir unha maneira de entender a hostelería, neste caso, e tamén a nosa propia vida. Presenta, agora mesmo, para mí, como un recuncho na cidade, tranquilo, para poder ir cando me apeteza e estar entre xente que é moi adorable. Partín tantos momentos, tantas anécdotas, tanto, non sei, tanta vida durante tantos anos que, sí, é como unha parte da casa, unha extensión da casa, un salón máis. Para mí no modus representa un lugar referencial en Santiago, un lugar referencial na cultura de Santiago e de encontro. Eu creo que é un lugar fundamental da cidade sin o cal non se podería entender que significa Compostela.